Buscalque era uma aldeia igual a muitas outras. As suas gentes exploravam as terras, cultivavam tradições. Nas margens do Lima, viviam à margem do progresso. Hoje, a situação é bem diferente. A principal responsável é esta barragem aqui construída e que já começou a encher. Em breve, fornecerá luz elétrica a cerca de 400 mil pessoas. A xente día: Xa non ven, a auga xa non ven". No terceiro día veu e xa non a retiraron máis. E fui fastidiado. Em Buscalque, as habitações mais próximas do rio foram submersas. As pessoas tentam salvar o que podem e como podem. Fincas, casas e todo quedou anegado. Expropiáronos, unha expropiación forzosa, e tuvemos que salir, bueno, sacáronos ca agua o día 8 de enero do 92. Mais uma vez, a força do progresso se sobrepõe a outros valores, rompendo laços e separando comunidades. Tiña 10 anos. Estudiaba quinto de EGB no Colegio Público de Lobios e ese día empezaran as clases. E era un día de moita chuvia, aire, estábame esperando a miña nai e, bueno, estaba a xente bastante nerviosa porque a agua xa estaba chegando ás primeiras casas do pobo. E acórdome que o día seguinte a miña casa xa quedou anegada, eu estuvera ali e, bueno, o único que fixen foi encender as luces e deixar as luces encendidas. Teño ese recordo. Non quería sair. Houve un que houve que coller ao tellado, ca auga xa por medio da casa. E así moita xente, os velliños non quería sair ningún. O día 13 de decembro foi cando vindín eu. Vindín o día 13. E vin para aquí o día 9 de janeiro. Estaba aquí na casa, chegou aquí un señor que me viña dar unha documentación deste tractor que está aí, e díxome: "E tú aí quieres ter algo no pueblo de abaixo?" Dixo: "Non me digas iso, que tiña ali meus sogros". "Ah, pois xa está agua ali". E cando saín de aquí, en verdad que xa estaba auga a chegar ao pueblo. E saquei os meus sogros para aquí, e viemos para aquí, e desde entón estamos aquí sempre. Non saímos de aquí. Jubilamos aquí. De aquí xa para o cemiterio. Sí. Ai, que coño. A vida é unha historia. A empresa que construiu o embalse foi EDP de Portugal, cun convenio o goberno portugués co español. No 1959 xa se falaba do embalse. Ainda vivió Franco. Bueno, fartouse de vivir. E o Salazar, cando foi deso. Na altura da construção, houve algumas consequências da mesma. Todo o impacto socioeconómico da construção de qualquer empreendimento, seja uma barragem, seja outra infraestrutura, a EDP tem isso em conta e, aliás, isso é muito escrutinado, isso é muito avaliado pelas entidades competentes. Agora, como lhe disse, foi há 30 anos atrás, não sei responder essa questão com a clareza que exige, vamos ver isso e depois responderemos. Aquí daquelas fixáronse unhas estradas, deronlle un diñeiro aos concellos, que algúns souberon invertir, outros non. Bueno, a maioría non o souberon invertir. E pensamos que ao mellor que eso que iba a ser unha cousa de futuro pa a zona, o embalse, pero pouco. Non se revertiu eses cartos nas mellores condicións da xente de Lobios. Tardaron moito en vir por aquí, moitos anos. E aquí viñeron, primeiro mandaron cartas, sen vir por aquí ninguén. Entón viñan eles por aquí, viñan de noite. Tiña EDP de Portugal, tiña xente aquí, un EDP en España, uns ingenieros aquí en Orense. Se ti querías negociar, negociabas, es que non quería negociar, a maioría da xente non quería negociar. Dicían que eles non vendían o seu capital. Propuñanche por que tiñas, pois dábanche un X diñeiro. Tú se aceptabas, firmabas como unha venta, non? E se tú non aceptabas, pois ibas á expropiación forzosa, como foi a maioría da xente. Eles chamaban de forzosa, dir: "Mire, ven a forzosa". Tiñan proyectado mandar vinos, como chaman? Os militares, home. Os militares para botar a xente fora. Eu teño irmãos que venderon por 4 millóns de pesetas. Que non era nada. Cando vin que a cousa estaba mal, decidín a vender. Mas eu vendín, ya estaba agua no pobo de baixo. Bueno, ao final, isto, os pobos estes, pois, eran unha familia, non? Casábanse entre eles e vivían, bueno, todos xuntos aquí. Arrelueira, Quintela, Buscalque, Lantemil. Buscalque está nise medio e o Vao está debaixo daquela carballeira, máis ou menos. Debaixo daquela carballeira, e o río iba pegado por alá. Era un río que tiña moita pesca, agora con isto pois a pesca acabou, tamén foi outro dos recursos que se perderon aquí. E nada, e despois a Ceredo pa ali pa arriba e a Relueira quedaría tamén frente da Ceredo prácticamente. Eu viña aquí todos os días traballar. Entón, vir para aquí, eu, para min, non extrañei nada. E quando é o verão e se vê ali a Ceredo? As terras, iso aquí é unha negrura. A min eu prefiero que este agua que non se vexa nada. É devastador ver como era antes os campos, os camiños que eu recordo e agora está moi cambiado, sabes? É todo lodo, é todo terra, non, nada se parece ao que era antes. E a nosa casa tamén se vía, cando baixa. A nosa casa cando vai, a nosa da lá cando baixa vese, porque está no alto. Mas está tirada, só está planchada, da planchada para arriba botaron abaixo. Para que non fose para ali ninguén. Sí. Ali esta era a miña casa. E aquí estaba a auga a cubrir as casas de abaixo, do pueblo de abaixo. Cubriu todo, e aunque baixo que sexa de aí non se ve nada. Dixe, o pueblo ten que abrilo total para poder ver o pueblo. Eu saio aquí á finca e recordo onde era Buscalque. Se quero ir ao monte, recordo onde está Buscalque. Entonces é unha cousa, sei que está ali, non? O mellor outra xente que marchou para Lobios ou para Ourense, pois notará o máis, ou non sei, non sei. En San Martiño enfrontámonos a un proxecto da empresa Iberdrola que consta de 4 aeroxeradores de 180 metros de altura. Están prácticamente sobre a mesma liña da raya da fronteira, a área de desenvolvemento de aproveitamento eólico que ocupa tanto parte española como parte portuguesa. Aí hai unha liña de 42 aeroxeradores que están en funcionamento. Están proxectadas outras dúas centrais eólicas. Está aí o parque eólico de Cabezo Alto, os parques que están ao norte. Bueno, teríamos 42 máis 8 de Tramontana, 7 de Mistral, 4 de San Martiño, 9 da Serra de Gomariz, 11 de Lamas de Feáns e os 9 de Cabezo Alto. Todos esos aeros estarían nunha liña de 20 kilómetros. O proxecto de central eólica de San Martiño nuns terreos que sufriron incendios entre 2010 e 2018. Eso quere decir que non se poderían instalar aí máquinas nin polígonos industriais enerxéticos de ningún tipo. A segunda cuestión ten que ver coas afeccións directas á saúde, co risco que corre a saúde das persoas das aldeas, sobre todo de Sabucedo dos Peros, de Medos e de San Martiño dos Peros, que están na parte española, no Concello de Baltar, pero a aldea máis afectada sería na parte portuguesa, sería a aldea de Sendín, que fica a unha distancia de uns 750 metros do aeroxenerador número 3. Mas é esta aldeia? Sim, sim. E os eólicos vão ficar ali em cima. Eles agora, como aprovam, desaprovam aquilo que querem, fazem o que querem, não pedem conselhos a ninguém. No, nada, non sabía de nada, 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 que iban por aí eólicas nem nada, non sabía. Eu sei que había propostas de España, de San Martiño e Sabucedo, que sí que fizeron unha proposta de pôr non sei cuántas eólicas, pero que afectaba Sendín propiamente, non. Nós tamén tiñamos ter algún lucro con respecto a iso, se nos vai afectar, non temos lucro ningún, para nós non vale de nada. Exactamente. Que se sabe, sabe o presidente, que é o presidente de Montalegre, supostamente se está ao corrente disso saberá, mas que eu saiba ainda non. É assim como agora vêm as eleições, ou melhor, não sei. As populações estão avisadas do que se passa ali, do que se vai passar? Têm conhecimento. Há pessoas que têm conhecimento, principalmente os do café, os do restaurante, que é onde param mais pessoas de Baltar, e o próprio alcaide muitas vezes passa por ali. Ali a maior dificuldade será sobretudo o barulho, porque os aerogeradores que estão previstos são de grande dimensão. Ainda é um parque grande que está previsto. Acho que ainda não está autorizado, que acho que ainda está em discussão pública, mas é um parque bastante grande. Temos 14 eólicos aqui nesta zona a favorecer a Espanha, que aqui a Portugal não favorece nada, não é? Não sei, economicamente, não sei como é que isso será. Eu venho aqui todos os fins de semana. Agora estou de vacacións, começo o dia primeiro, eu trabalho horas e venho para aqui todos os fins de semana. Até à data ninguém nunca soube nada, não é? Nem pouco nem muito, nós não sabemos nada disto. Obrigado, obrigado. Pois eu non sabía nada, nada, é o que estou a saber agora. O presidente frecuenta moito a miña casa, o presidente da Cámara, exclusivo. Temos boa relación co ele, e até me tem comprado varios presuntos para ofrecer amigos e tudo, e ele nunca falou nada disso. Nunca falou nada disso. É por isso que eu digo. Toma o meu cafezinho, porque senão enfria. E é assim. Agora, claro. No que coñecemos publicamente os documentos públicos e que se someten á consideración da cidadanía, non aparece en ningún momento referencia ningunha nin aos riscos que corre a poboación de Sendín, nin a poboación en xeral do Concello de Montalegre, nin as afeccións que podería ter para a parte portuguesa, cando, como vimos nos mapas, a área de aproveitamento eólico está en Portugal e, como acabamos de explicar, os muiños están máis cerca das aldeas portuguesas que mesmo das aldeas españolas. É obrigación da Xunta de Galiza, neste caso que é a que vai tramitar o Parque Eólico de San Martiño, o que está tramitando, a través do Ministerio de Asuntos Exteriores e a través do Ministerio de Transición Ecolóxica, informar as autoridades portuguesas e que elas teñan a oportunidade, e imagino que tamén a cidadanía portuguesa, de presentar alegacións como presentamos nós contra este proxecto. Hai proxectados, están en tramitación o Parque de Tramontana e o Parque de Mistral, e o que saíu a exposición pública non foron os proxectos dos parques, sino unha liña de alta tensión que sería a liña de evacuación deses dous proxectos. Esa liña de evacuación vai desde aí ata a subestación dos Salas, no Concello de Miños, en Mugueimes, prácticamente ao lado do encoro das Conchas. E é unha liña que no propio estudio de impacto ambiental a empresa promotora reconoce, ademais con este termo, que invade a reserva da biosfera e que invade a reserva Rede Natura. É dicir, que non só son os aeroxeradores, sino son esas liñas. Nós recollemos as alegacións de Petón do Lobo, falamos tamén con colectivos ecoloxistas da zona, non hai veciñanza na oposición a ese parque, non hai ningún tipo de información desde o Concello de Baltar sobre o que está pasando nos montes da Boullosa. Moitos nin non sabían, entéranse ao mellor aquí, neste caso, por exemplo, do Monte Grande, xa chantaron aí o medidor e os veciños nin non sabían, falaron co presidente ou co tal e nin se enteraron de nada, e cando tal veñen car máquinas e tampouco se enteran de nada. Non teño constancia de que os concellos reúnan aos veciños ni nada, máis ben é ao revés. A empresa presenta o proxecto, ninguén se entera, e despois se hai movimento en contra ou tal, fan reunións pola calada para intentar sobornar e intimidar aos comuneros, amenazándoos de que lle van expropiar o monte ou de que lle van, cando eso é inviable. O monte non se pode expropiar a non ser por unha cuestión moi, moi puntual de algo de interés público. Son que van, vai un aí, van dous arriba e despois vai un que isto son, vamos a ver, isto por cada poste páganos no 5.950 € cada ano. Cada ano? Cada ano. A comunidade? A comunidade de Montes, claro. Pouquiño, non? Foi o que agora xa está firmado, non vale dicir que máis métenos a subestación. Non, que eu non estaba de acordo moito co parque eólico, nada máis. Pero os comuneiros sí. Pero a maioría dos comuneiros votaron que sí, entonces nunha asamblea, ao votar a maioría da xente, pois, tes que firmar, non podemos votar nada atrás. Bueno, porque non estaba de acordo, porque eu vivo aquí no rural, gústame o rural e gústame. Pero bueno. Máis ou menos enfrente do penedo este, non ves? O tema de que solo se lle vexa ese futuro ao noso monte, pero hai outras formas de explotalo. E se nalgún caso se ten que explotar con enerxía eólica, pois que sea máis transparente, que se negocie directamente cos comuneiros, que se lle ofrezca pois participar no capital ou ese diñeiro que poida repercutir pois, en xenerar traballo. Ao final un eólico é un eólico, mañán podémoslo quitar, pero isto non se pode quitar. É que deberían preguntarlle á xente que vive ali o que quere facer. Porque un señor de Madrid ou desde Barcelona ou desde Lisboa terá a súa opinión, pero os que vivimos aquí somos os que temos que opinar sobre o noso territorio, non eles. Si eu en vez de pagar 2.000 euros de luz ao ano pago 200, pois podo entender que se sacrifique parte da paisaxe, que non haxa patrimonio, que non sea parque natural ou reserva da biosfera, como este caso. Sí, pero ahora para producir enerxía para exportar, xa Galicia exporta enerxía de abondo. Non é o mismo que perderes a túa casa, que perderes a túa vida o día a día, perder o teu veciño de enfrente, ter que cambiar situacións, volver facer amigos, volver. É moi difícil, moi difícil. Hoxe en día podes sacar a presa do Lindoso, abrila, pero recuperar eso é imposible.